A ver, a moción primera presenta a Federación Asociación de Vecinos de Zambusca, que representa una serie de colectivos. En ningún momento se notificó que colectivos que no forman parte de esa federación estuvieran de acuerdo. Segundo, a modificación que se presenta para todos los colectivos, tanto a que afirman como a que no. Non é vinculante, non é que a presenta e si que se vai informar e os outros non, é para todos. En terceira cuestión, vostedes di que agora hai unha asociación que xunto con outras que manifestan o seu desacordo. Non, é unha asociación concretamente a que presenta unha alegación. Aquí non hai firmas de ninguna asociación máis que este en contra desa alegación. Si para vostedes lle parece de acordo en función de quen lle pida e de quen lle transmita as opinións modificar o seu voto en 4 meses, yo me digo que no puede pasar aquí a un año que haya las siguientes elecciones.